Tantas ideologías, o que nos importan son os ciudadanos de Sanxenxo. As persoas aquelas que no ano 2015 me apoyaron moito e que creeron en min, quero mandarlle tamén un mensaje de moitas gracias, porque durante moito tempo me estiveron apoiando. A política é un tema moi duro, é moito máis duro cando eres empresario, porque creemos que a veces pois un ten dereito a todo, e non é, se todos somos humanos, todos somos persoas, todos temos familia. Por lo tanto, quero dar as gracias a esos que estiveron apoiándome máis cerca. E gracias a todos que estades aquí, que me imagino que tamén estades contentos. Pero eso non é importante. O importante son as tres ideas que vos quero diciros aquí. Son tres ideas que van a definir a xestión do novo goberno. A lealtade vai a ser básica entre os socios de goberno. Vamos a ser un equipo cohesionado, todos os que formamos este goberno. A humildade, porque queremos gobernar sin impoñerlle nada a nadie. Queremos gobernar para servir aos ciudadanos de Sanxenxo, nin máis nin menos. Eso é o que queremos desde este goberno. E por último, creo que fai referencia a min, que é traballo, traballo e máis traballo. Sanxenxo ten moitas e boas oportunidades, moitísimas, temos que poñelas en valor. Para que? Para dar os mellores servicios a todas as persoas que queiran vivir aquí. Os ciudadanos que xa viven e moito máis que van a querer vivir aquí. Estou convencido que con forza e determinación conseguiremos. Moitas gracias.